Todas as mañáns, a xente levántase e espera uns bons días. Aínda que sexan mentira, dan igual as mentiras, mentras a piedade sexa verdade. Quen ten tanto poder? Quen me puxo nome? Que non me convén? Deus, chamáronme outros. Non sei que erro cometín. Inimigo de toda razón, os que menos che sirven dan maiores dones, ata estar metido na súa tenebrosa danza. Inimigo de amigos, amigo de inimigos, por que te moldeas sen orden nin concerto? Pinta resaca das malas. Que pila de parvadas ten que dicir unhas veces. Pensan que poden facer o que queren comigo. E non hai dereito. Non sei sequera se poderei espertar mañá. Como a quen non sabe se sairá o sol o día seguinte, cada noite. Isto é un constante sen vivir que carece de sentido algún. Nin teñen a decencia de poñer un anaco dun concerto ou algunha chorbita desesperada por ter relacións con servidor. Pois resulta que non é cousa da resaca. Non esquezo algo. Que? Quero abortar un fillo teu! No, por que a min? Toro, toro, tororororón, toro, toro, tororororón, toro, toro, tororororón, toro, toro, tororororón. Una que te pareu! Tens unhas hostias e ti tes todas as papeletas. Desta non libras! Que valor pode ter vivir cando as túas accións están supeditadas ao absurdo e sesgado punto de vista de 4 tolos acerca da propia existencia e do seu significado? E non son todas as opinións iguais en orixe e fundamento que os pensamentos que emiten estes pavos? Por que agora mesmo eu podo transmitir unha mensaxe a un público particular basado nunha ideoloxía concreta e que a xente o trague disfrazado de lei universal porque sae da boca dun superheroe? Ou as palabras? Deberían prohibir as palabras. Só engana. Superheroe. Para mexar e non botar gota. Etiquétante xa pasas a ser unha idea para os demais. Da igual o que fagas daqui ao día do teu velatorio. Unha definición é unha proposición que expón con claridade e exactitude os caracteres xenéricos e diferenciais de algo material ou non material, mentras que unha proposición é a expresión dun xuizo entre dous termos, suxeito e predicado, que afirma ou nega este de aquel, ou inclúe ou exclúe o primeiro respecto do segundo. Bueno, que non son un dicionario e creo que todos saben o que é unha proposta. Penso que xa estou perfectamente baixo os bons efectos das drogas e non dos secundarios, que dan pena. Tamén Deus puido facer algo ben e deixar que nos drogáramos en consecuencia. Matthew, deixa as drogas. Drogas? E unhas pastilliñas para acompañar, que estas son legales, pagas o Estado.
A verdade é que nunca coñecera un cervo tan de puta madre como a ti. Normalmente cómomos, pero ti non és moi apetitoso. Tampouco é plan, porque se che dou un mordisco seguro que empillo todas as enfermedades do mundo. Ou empezo a falar de temas dos que non teño nin puta idea polas redes sociais. Soy el mejor.